Olvida Sandó, en Maceda, sendo 12 horas do día 15 de xuño de 2019, en complemento do disposto nos artigos 195 e 196 da Lei Orgánica 5/1985 de 10 de xuño do réxime electoral xeral, e os efectos de proceder a celebrar a constitución do novo Concello de Maceda, a vista dos resultados das eleccións municipales celebradas o día 27 de maio de 2019, recibida a acta da Xunta Electoral de Zona que se obtiveron o día 26 de maio os seguintes resultados. Candidatura do Partido Popular, votos 777, número de concelleiros 5. Adelante, votos 20, concelleiros 0. Ciudadanos, 167 votos e un concelleiro. PSOE, 550 votos, 3 concelleiros. Compromiso por Galicia, 206 votos, un concelleiro. Espacio Común, 177 votos, un concelleiro. Tendo en conta os resultados, os concelleiros electos son, en canto PP, Rubén Quintás Rodríguez, José Manuel Gil Carballo, Manuel González Vázquez, Eloi González Vázquez, Teresa González Lamelas. PSDG PSOE, Francisco Xavier Oviedo Rodríguez, José González Carballo, Rosa María Álvarez Camberas. Compromiso por Galicia, Celso Sánchez González. Y por Espacio Común, Ana María Rodríguez Blanco. Por Ciudadanos, Emiliano Rodríguez González. Logo desta enumeración, e unha vez declarada esta sesión, segundo o artigo 195 da Lei 5, Lei Orgánica 5/1985, do 19 de xuño do réxime electoral xeral, procédese a constituir a Mesa de Edade. Mesa de Edade que está constituída polo concelleiro de maior edad e o concelleiro de menor edad. Recae a concellería de electo de maior edade en don Celso Sánchez González. E o concelleiro electo de maior edade don José Carballo González Carballo. Sendo secretaria desta mesa a secretaria da Corporación aquí presente Beatriz Cao González. Comprobadas as credenciales e a declaración de registro de intereses dens incompatibilidades presentadas en único artigo 75.7 da Lei 7/1975 2 de abril de reguladora das bases do réxime local, convido o presidente da Mesa de Edade e os concelleiros electos a que expoñan se les afecta a unha causa de incompatibilidade sobrevenida con posterioridade a súa declaración. Non consta, non? Asimismo, na Secretaría do Concello teñen a súa disposición os justificantes das existencias en metálico e valores propios da Corporación depositados na Caixa Municipal e entidades bancarias e tamén a acta de arqueo. No caso de inventario de bens, deberá constituirse na entidade local. Tendo en conta que se cumplen as exigencias do artigo 195.4 da Lei Orgánica 1985 e 37.4 do Reglamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locales, e que se concorre o quórum de maioría absoluta, procédese a presentar xuramento ou promesa aos señores conselleiros electos al quórum de maioría. Paso a palabra ao presidente da mesa. En primeiro lugar, teño que declaro ante a secretaria, prometo por imperativo legal, pola miña conciencia honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste concello, con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Solo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro desde o Concello con lealdade ao rei e cargo a facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, ahora procedemos a que seguimos o orden de don Rubén Quintas Rodríguez. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste Concello, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don José Manuel Gil Carballo. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste Concello, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Manuel González Vázquez. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste Concello, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Eloi González Vázquez.
Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste concello, por lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Teresa González Rodríguez. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste concello, con lealtade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Francisco Xavier Oviedo Rodríguez. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro deste concello con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Rosa Álvarez Calderas. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste concello con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Ana Rodríguez Blanco. Perdón, Ana María. Dona Ana María. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira deste excelentísimo concello de Maceda con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Emiliano Rodríguez González. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro deste concello con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, son candidatos, porque encabezaron a lista electorais das pasadas eleccións do 29 de maio, son candidatos. Don Rubén Quintas Rodríguez, PP. Don Francisco Xavier Oviedo Rodríguez, PSOE. Don Celso Sánchez González, presente. Dona Ana María Rodríguez Blanco, Espazo Común. E don Emiliano Rodríguez González, Ciudadanos. Bueno, ahora quero preguntarlle a se algún destes candidatos renuncia a ser candidato nestas eleccións para elixir alcalde. Entonces, eu como concelleiro de Compromiso por Galicia renuncio a ser candidato. Non me propoño para candidato a alcalde e xa vos anticipo que vou votar en blanco. Lamento que non fora posible un pacto de elección de alcalde, que non fora distinto ao PP, pero non foi posible. Realmente penso, objetivamente, que somos responsables en alguna medida as 4 persoas que podíamos chegar a ese pacto, pero non foi posible. Cada quen, non vou facer aquí xuicios de valor ni nada, cada quen dos que estamos aquí, dos cidadáns e cidadánas de Maceda, terá a súa opinión e fará os seus xuicios de valor de quen tivo a responsabilidade maior. Eu penso que hai un dato objetivo que dificultou este paso, pero non considero entrar nele. Vamos a ver, despois da votación vai haber, lóxicamente, aquí e no resto do Concello, para uns unha frustración e un cabreo e para outros unha ledicia, evidentemente, e así é a nosa sociedade e así é a pluralidade. Imos elixir o noso alcalde. Creo que o alcalde que sale elixido de aquí é o alcalde de Maceda, é o alcalde que vai ser o alcalde de todos, gústenos ahora, neste momento ou non, pero unha vez elixido vai nos gustar a todos. Bueno, agora procedemos a votar. Eu propoño como presidente que se vaya votando nominativamente, o sea que nomeando a cada concelleiro que diga por quen vota, para acelerado. Pero, se un só concelleiro quere voto en furna, que o diga e votamos en furna. Faise nominativo, imos chamando, porque así é o máis rápido. Pero vou chamando a cada un dos concelleiros por orden da lista, que foi o orden no que se fixo o xuramento, menos nós, lóxicamente, ou a promesa. Entonces, cada un terá que dicir claramente por quen vota, ou se vota en blanco, se estén, ou o que quere facer. Entonces, empezamos por este orden. Don Rubén Quintas Rodríguez. Rubén. Don José Manuel Gil Carballo. Rubén Quintas Rodríguez. Don Manuel González Vázquez. Rubén Quintas Rodríguez. Don Eloy González Vázquez. Rubén Quintas Rodríguez.
Dona Teresa González Lamelas. Don Francisco Xavier Oviedo Rodríguez. Francisco Xavier Oviedo Rodríguez. Espero en algún momento do pleno tamén ter a ocasión de explicar por que voto para min como tivo Celso Sánchez, ¿no? Don José González Carballo. Xavier Oviedo. Dona Rosa María Álvarez Calderas. Francisco Xavier Oviedo Rodríguez. Don Celso Sánchez González, que son eu. Xa, eu voto en blanco. Dona Ana María Rodríguez Blanco. Dona Ana María Rodríguez Blanco. Tamén pediría a mesa si pode expresar algunhas palabras que non tiñamos preparadas, pois o candidato Francisco Xavier Oviedo Rodríguez ter a posibilidade, pois tamén moi brevemente, de intervir moi brevemente, moi telegráficamente, pois tamén pola miña parte. Don Emiliano Rodríguez González. Don Emiliano Rodríguez González. Bueno, facendo recontos, o reconto hai un voto en blanco, 5 por Rubén Quinta Rodríguez, e 1, 2, 3 por Francisco Xavier Oviedo Rodríguez. Entonces, por mayoría simple, queda proclamado don Rubén Quinta Rodríguez, alcalde de Maceda. Eles pidieron falar, eu penso que debían falar, e tamén como candidato, que eu simplemente expuxen porque renunciaba, non aclarei o meu voto. Unha de dúas, ou quero falar o señor alcalde, pero penso que é mellor que falar ao final. Entonces, como primeiro pediu, que máis é o máis votado, Xavier, pois ten a palabra don Xavier. A todos, primeiramente dar a benvida ás concelleiras e aos concelleiros que por vez primeira se suman a esta corporación e, como non, a continuación, por deportividade e porque sempre creí nelo, felicitar ao alcalde que renova nesta legislatura, así como todo o seu equipo de goberno. Desexo vos toda a sorte do mundo, como non pode ser de outra maneira, xa coñecedes a miña elegancia e o meu facer neste concello que levo moitos anos. Na medida que a vos vos vaya ben, seguramente que aos macedáns nos tamén nos irá ben. Pero vou a ser francos, tanto a vos como ao resto da xente que asiste aquí. Fixen todo o posible para que vos non tomarades a posición como gobernantes. É lógico, iba noutra candidatura, era a miña función, tratar de facer un goberno alternativo ao vosso. Traballei neso nestas 3 semanas, non tive o éxito esperado, pero de verdade que o fixen. Ahora me pregunto así de un xeito curioso, 6 candidaturas en Maceda, 5 das cuales estábamos para crear un goberno alternativo ao voso, como é posible que sigades gobernando en minoría e o resto de forzas políticas que estamos tras 5 ou 4 aquí representadas formando unha maioría de oposición, pois non fomos quen de poñernos de acordo. Amigo Emiliano, moitas gracias pola túa receptividade. Estiveches sempre receptivo, nos juntamos moitas veces, incluso falamos pillo de proxectos para Maceda, dunha alternativa diferente a que viñamos tendo nestes anos. Dentro do Grupo Socialista estamos enormemente agradecidos e moi recoñecidos. Amigo Celso, que pasou? Como é posible que prefiras un alcalde do Partido Popular o que foi o voso candidato ata fai 7 meses e compañeiro da vosa organización prácticamente toda a vida? Como é posible? Eu pregunto, porque moita xente se pregunta como é posible que, habendo máis votos nas alternativas, sigan gobernando os mesmos. Non o sei, tú sabrás. Creo que non é sinxelo encabezar unha candidatura onde está gobernada por o último que vai na mesma e outras moitas cousas. Bueno, din que me cedo do tempo, si
Nada máis. Libraches, Ana. Iba a tocar algo. Moi ben. Bueno, moi bo día pois a todos e a todas. Pedín a palabra, pois, lóxicamente, porque encabezo unha candidatura. Teño que decir, algo iba a decir, non? En favor da igualdade. A única candidatura encabezada por unha muller. Por tanto, pechamos unha campaña moi elegante, dadas as circunstancias. Os representantes de todos e de todas, a partir de hoxe, pois, para mí, me supoño que o resto de os que forman parte desta corporación, agora somos representantes de todos e de todas. Felicitar a toda a xente que está aquí con educación, con respeto, que nos queda traballar por Maceda. Moitas gracias. Quería falar de ti. Bueno, pues, listo. A nos tocounos unha posición bastante complexa nesta situación. En ningún momento manifestamos decisións de ningún tipo, pero sí é certo que estuvemos abertos a calquera tipo de negociación por todas as partes e non echamos as portas a nadie. Tamén é certo que non demos solución en ningún momento de cal era a postura de Ciudadanos, posto que sabimos que dende un principio era moi complexo. Nos íamos tomar a decisión en función de moitas circunstancias, pero o dito por os demais, felicidades a todos os que estamos aquí, felicidades ao povo, porque me parece que de algún xeito, entre todos, dun lado ou do outro, imos intentar que isto salga adiante, e nada. Moitas gracias. Pois eu, para rematar simplemente esta palabra, unha cousa moi sinxela. Hoxe comprobouse que pola razón que sea, cada un que se analice como seira, foi imposible. De feito, o candidato do PSOE tuvo só 3 votos. E non acepto que se me poña a miña responsabilidade de que goberna o PP, porque non é certo. Non é certo. Aunque eu votara, iban ser 4 votos. Non é certo. E nada máis, como isto vai ser un acto breve, non quero unha liña que dixeron todos. O único que quero comentar antes de que fale o señor alcalde, que debe prometer ou xurar o seu cargo como alcalde, porque prometeu como concelleiro, pero non como alcalde. Xuro, pola miña conciencia, cumprir fielmente as obrigas de cargo de alcalde deste concello, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, eu tamén vou ser breve. Gracias a todos e a todas por achegarse aquí, de distintas ideoloxías políticas, xente que compartiu outro tipo de candidaturas. Para mí, antes de nada, facer un moi breve resumen do que foi esta campaña electoral. Creo que fomos un clarísimo exemplo, máxime por vimos 5 candidaturas distintas, fomos un clarísimo exemplo, primeiro de cara ao que hicimos, e incluso a nivel provincial, creo que fomos dignos de mención a amabilidade ca que tratamos os veciños a hora de pedir o voto. Despois do que acabo de escoitar, non é moi típico que se faga de intervención nas normas de investidura, pero estuvo ben, porque ao final eu que lle quero presentar ao pueblo non é o que acabamos de escoitar, ni moito menos. O sea, nos vamos a gobernar en minoría. Cando gobernábamos en maioría, hai agora estes 4 anos que acabaron de pasar, eu tamén teño que dicir que creo que estuvemos abertos a que os proxectos se fixeran sempre en curso. Hai que recoñecer que sempre hai ese pequeno grado de egoísmo, porque como que esa maioría tendes a
a facer as cousas, pero sempre pensando nos nosos compañeiros, e creo que neste salón de plenos, que é a parte máis importante que temos neste Concello, é onde se toman as guardias malas decisións para o povo. Moitas veces este alcalde pediu perdón aos seus compañeiros, por lo tanto a toda a ciudadanía. Eso creo que é digno de mención. Querido amigo Celso, gracias por haber presidido a elegancia que acaban de presidir este acto, pero teño que dicirse unha cousa tamén. Aquí ninguén queda fora. Aquí quedamos todos atados a formar goberno, máxime cando somos minoría, non vai haber escapatoria que todos os que estemos aquí tenemos que tirar por Maceda, tirar por os vecinos. Ningún somos tan malos, nin outros eran tan bons. Creo que cada un facemos humildemente o que podemos, é como en calcara casa que tengo dito moitas veces, cada un gastaría os cuartos en cousas diferentes. Si vamos a chegar a consenso, nós somos moi dialogantes, e todos os que están nesta mesa tamén. Por lo tanto, non quero estenderme máis. Gracias a todos os que participastes o vosso voto en poder elegir o que vos representa, e que van a ser 4 anos duros, pero 4 anos moi ilusionantes para que Maceda chegue a ocupar a cabeza de comarca, que creo que todos os que estamos aquí estamos dispostos a ello. Xavier, os días pasarán e volveremos a estar inmersos outra vez na política municipal. Ana, o mismo. Emiliano, Gandino, políticamente o mellor non tes unha relación con nós máis que a personal ou afectiva como ciudadano, pero te darás conta de que as cousas vistas desde fora se transforman nunha vista do dentro. Querido Celso, o mismo. Aquí estamos máis para obedecer que para mandar. Eu sempre digo que os alcaldes dicen que é a máxima autoridade do pueblo, e eu me digo que a 4 anos que estuve que somos os que cando nos toca ser alcalde o que máis traballa, porque hai que estar 24 horas atendendo as necesidades dos vecinos e sempre se sabe. Como non o meu veciño de enfrente, que tamén valientemente se proclamou candidato para presentarse con unha idea política, ao cual tamén lle transmito basicamente porque estamos porta con porta enfrente. Moitísimas gracias porque a súa ejemplaridade, unha vez que deixes o paso, aunque non acadaras ningún concelleiro, son 20 votos, 20 veciños que tamén forman parte desta mesa. Para ti este aplauso, precisamente. Con este humilde alcalde, porque van a necesitar, e sobre todo aos meus pequenos, a miña mãe, a miña... Moitas gracias.